O proxecto de construción do novo centro de saúde de Barro patado entre a Xunta e o Concello non convence a toda a veciñanza. Dende Xuntos por Barro consideran que a localización escollida dará moitos problemas á veciñanza. Porque está aquí encima da carretera, sin posibilidades de aparcar, sin posibilidades de que veña unha ambulancia e se poña aí para recoller alguén, a xente ven e aparca aquí diante, porque ten que aparcar en algún sitio, e isto está completamente ocupado todos os días. Se hai unha urgencia, ten que vir unha ambulancia para recoller a alguén, pois non hai nin por onde metelo. Este xoves manifestáronse diante do centro médico actual con pancartas a favor do novo ambulatorio, pero non na localización escollida. Na concentración estiveron presentes veciños que tamén critican a elección. Esta non é a ubicación para construir un centro médico. Está pegada á Nacional 550, con unha saturación de tráfico terrible. Temos a parte de arriba, que é unha zona de esparcimiento, que estaba diseñada pois para eso, para a diversión da xente, saturada, convertida nun parking de facto. Aquí é unha carretera con moito tránsito e a xente está en peligro. Dende Xuntos por Barro propoñen outras localizacións como os terreos próximos ao tanatorio. As propostas, pois mira, na zona do tanatorio ou ben na zona do instituto, por aí hai terreos, pero quizá mellor, a zona mellor é a zona do tanatorio. A formación critica que o proxecto do novo centro de saúde é unha pantomima da Xunta e do Concello. Consideramos que esta é unha maniobra a largo plazo de dilación por parte da Xunta para ter o señor alcalde tranquilo e que non lle proteste por a falta de pediatra, por a falta de médicos moitas veces. Entonces, como está aí pendiente de que lle den o caramelo, pois aquí pois o Ayuntamento, o grupo de goberno e o señor alcalde en cabeza é o primeiro en estar calado e non abrir a boca. Porque non creo eu que nin nesta legislatura e non sei se na seguinte a xente de Barro verá o centro de saúde feito. Landín incluso vai máis alá e sinala que Rueda está detrás deste proxecto por motivos persoais contra el. Nós o manifestamos o que hoxe é presidente do PP da provincia de Pontevedra, no seu momento delegado da Xunta en Pontevedra, dicíndolle que aquí non era o sitio e dixo, bueno, pois ides ter que tragar con el. Dende Xuntos por Barro aseguran que continuarán protestando e movilizándose para que Barro conte cun novo centro de saúde nunha localización que beneficie a toda a veciñanza.